A xerente de suelo empresarial del Atlántico, Beatriz Sestallo, reuniuse esta mañá co alcalde de Rianxo para informarlle da adquisición de dúas novas parcelas de aproximadamente 3.000 metros cadrados cada unha no polígono de Té. É unha de pescado, polo tanto, o sector pesqueiro de novo consolidándose en Rianxo, outra de maquinaria industrial, Alro, que veñen a prestar apoio logístico no que se ten convertido xa neste polígono. E seguimos sumando interese, sabedes, e agradecemos sempre o respeto con que nos tedes tratado as noticias, porque, hai intereses en seguir instalando as empresas moi importantes nos sectores, continuamos avanzando, pero por discreción e para que vaya ben, para non frustrar nunca e adiantar resultados, queremos ser prudentes para axudar a seguir consolidando. Con estas dúas novas operacións, a ocupación do polígono sitúase xa por riba do 70%, polo que dende o Concello xa barallan a posibilidade de ter que habilitar máis superficie para unha futura ampliación. Un indicio do bo camiño que, dun tempo esta parte, ten a propia evolución da ocupación do parque, co que estamos moi satisfeitos, que desexamos siga así. De feito, por parte da SEA, continúase traballando na incorporación até que sexa posible no parque, e donde intentaremos que en algún momento tamén nos plantexemos, tal como está no propio planeamento municipal de Rianxo, incorporar algún tipo de superficie xa traballando nun marco de futuras necesidades do municipio, anticipándonos ao que poida vir. Estas dúas novas empresas darán un novo pulo ao tecido empresarial de Rianxo, así como en termos de creación de emprego.